A incineradora e a central térmica son dos puntos máis contaminantes que estamos a sofrer no noso concello. Dende o BNG promoveremos a creación dunha oficina municipal de medio ambiente na cal poidamos atinxir, na medida das posibilidades, a contaminación que estamos a sofrer por parte desas dúas empresas. Faremos moito fincapé na educación ambiental, tanto na de nenos como na de maiores. Creemos que o noso concello merece un medio ambiente máis digno, uns entornos naturais máis acordes cas nosas paisaxes. Outra das medidas que promoveremos será a reducción do imposto do lixo. Consideramos que non podemos pagar exactamente o mesmo que están pagando noutros concellos por estar sufrindo a contaminación que estamos a sufrir. Estamos cansos da problemática que nos está acarreando estas dúas grandes industrias. Polo tanto, queremos polo menos un paso necesario a reducción do imposto do lixo.